Saúdos, boas tardes. Nunha semana de calvario xudicial para Pedro Sánchez e a súa familia, o presidente prepara a súa candidatura para ser reelixido nunhas próximas eleccións en 2027. Faino convencido de que os casos de corrupción que rodean non lle pasarán factura. Hoxe recibiu o apoio dos seus, pero os populares, María Cheda, dubidan de que sexa factible a súa continuidade. Si antía era un segredo a voces, Pedro Sánchez vaise presentar aos vindeiros comicios do ano 2027, pero houbo que agardar a que estivera a máis de 5.500 kilómetros de distancia para sabelo. Todo isto nunha semana de en plena tormenta xudicial da súa familia. O martes o seu irmán, o mércores a súa muller e hoxe xoves tamén soubemos que a causa do fiscal xeral do Estado continúa avanzando. Os seus apóiano, aseguran que non van a adiantar as eleccións e máis, din que as gañarán, pero os populares teñeno claro. Pedro Sánchez quere manterse no poder únicamente para controlar todos os seus casos de corrupción. Pedro Sánchez quere optar á reelección en 2027, confirmouno nunha entrevista en Bloomberg. I will do it for sure. This is something that I have already spoken with my family and with my party. Di que xa o consultou coa familia e tamén co partido. Os do seu gabinete celebran a decisión. Me alegro de escuchar esas palabras del presidente del gobierno. No es que solo se vaya a presentar, es que vamos a ganar. Pola contra, no PP están convencidos da súa derrota e creen que se presenta é para defenderse da xustiza. Necesita el aparato del Estado para defenderse de los problemas judiciales que tiene en casa, en su gobierno y en su partido. Sánchez pronunciouse dende Nova York ante as últimas novidades. Mi hermana y mi mujer pues son inocentes. E como a él saen a palestra outros socialistas. Pro expresidente Zapatero, o caso de Begoña Gómez. Todo esto es un gran caso donde no hay nada. Nada de nada. E cargan contra a instrucción levada a cabo polo xuíz Peinado. Verdaderamente ridícula, espantosa, que se viene haciendo durante un año. ¿Cuántas decisiones ha tomado ya el juez Peinado que son absolutamente estrambóticas, que son contrarias a derecho? Tamén hai novidades no caso do fiscal xeral do Estado. García Ortiz pediulle ao Supremo a súa absolución, mentres o Tribunal publicou os nomes dos 7 magistrados que o van xulgar. A maioría son considerados conservadores.